Ai, Rodolfo, canto tempo, fillo, dame dous biquiños aquí. Mua, mua. Pois, nada, veño como todos os veráns para que me saques ao mercado inmobiliario do alugueiro ao pisiño este que teño de veraneo. Sí, só para o verán. Xa sei que hai xente que o quere todo o ano, Rodolfo. Pero eu non son unha irmá da caridade, Non é o meu problema que a xente viva lonxe de onde ten que traballar, ou si? Pono a 1.500 ao mes. Xa sei que son 30 metros, pero para vir vacacionar se van botar o día fora do piso. Que máis lles dá? Ponlle aí, coqueto, íntimo, ideal para parellas novas. Ten tamén unha fiestriña que dá a un patio interior, ponlle luminoso, exterior. O mobiliario, todos os electrodomésticos e todo foron postos cando se estreara a segunda cadea, o UHF, así que ponlle no anuncio histórico. Ponlle tamén que está a un salto da praia. Pero virtudes, teñen que coller 2 autobuses para chegar á praia dentro do piso. Pero, Rodolfo, eu dixen que puxeres que está a un salto da praia, non que o salto fora pequeno.